Imos comezar dun modo así máis coloquial, porque de algún modo estamos facendo como a primeira revisión ou a primeira análise case retrospectiva destes 3 semestres xa que levamos, non? De actividades no Seminario de Futuros Urbanos, que é unha iniciativa, por chamarlo de algún modo, que inventamos para poder suscitar algún tipo de reflexión sobre o noso futuro, sobre o futuro da vida na cidade, sobre o futuro das cidades, e ao mesmo tempo sobre o futuro da vida académica, non? Eu viña pensando agora, cando me aproximaba, cando me achegaba á facultade para facer esta grabación, que parte do que nos convocou, parte da convocatoria que nos formulamos coa iniciativa, non, do Seminario de Futuros Urbanos tiña que ver co que eu chamo últimamente, ou que eu me refiro últimamente como a desmovilización de parte da vida académica. Teño a impresión que moitas e moitos de nós estamos nunha sorte de movilización case militar, que nos conduce constantemente a atender todo tipo de demandas, nunha relación tamén non sen límite, e que esa movilización moitas veces é contraria a pausa, a dúbida, a desaceleración, ao encontro fora deses contextos da vida regrada na universidade que moitas veces pasa pois pola avaliación, por esa era da avaliación generalizada, un tipo de marco tamén, non? Que sinto que dificulta moitas veces que nos coñezamos entre nós, que saibamos os uns dos outros que estamos facendo, que podamos compartir as nosas incertidumes con respecto ás nosas investigacións. E creo que iso, ou que nese xesto de desmovilización resoa parte tamén da incertidume que temos hoxe a propósito das condicións de habitabilidade do planeta, dos nosos territorios e fundamentalmente do mundo urbano, non? Dos espazos urbanizados. Existe algún tipo de consenso hoxe, penso, poderíamoslo discutir, poderíamoslo pensar, que sinala que o futuro da vida na cidade non é especialmente optimista, non? Estamos rodeados de persoas, de colectivos, de iniciativas que de algún modo propoñen ou buscan unha fuga da cidade cara a outro tipo de espazos onde estaría agardando por nos algún tipo de vida boa que non sabemos exactamente porque sempre é noutro lugar, non? Porque esa vida boa sempre está noutro lugar e non naqueles lugares que nos habitamos. En ese sentido, pois, parte do que fomos vendo nos últimos semestres, non? Con todas as persoas que convidamos a compartir as súas investigacións canda nós, xente máis do campo da xeografía urbana, xente máis do campo da economía política, das prácticas artísticas, da socioloxía, en definitiva, persoas que se foron aproximando a nós tendo máis ou menos relación con este mundo ou esa galaxia que son as ciencias sociais e as humanidades. Sinto que esa pregunta que nos queríamos responder tal vez non teña unha resposta nítida, inequívoca, absolutamente transparente, e que, de algún modo, o xesto que nos estamos inscribindo neste espazo que é o Seminario de Futuros Urbanos é análogo ao xesto que nos levou Donna Haraway no seu traballo cando falaba de nós, persoas do campo das ciencias sociais e das humanidades, fomos educadas no mandato de proporcionar solucións e tal vez non esteamos agora mesmo en condicións de proporcionar solucións, senón máis ben de poder continuar co problema, non? De facer pensable o problema, o litixio, a dúbida, a angustia a propósito do futuro, ao mesmo tempo os desechos a propósito do futuro, sen un marco que sexa dun solucionismo técnico, por chamarlo de algún modo, ou dun solucionismo conceptual. E tal vez penso que parte das virtudes, unha das principais virtudes do seminario é que nos permite dispor dun espazo que acontece, creo que de algún modo un pouco non máis alá da movilización permanente da vida académica, onde podemos dubidar, onde podemos atoparnos en ese marco ou ese mandato de avaliación constante. En ese sentido podemos
continuar pensando o problema, non? Darlle voltas ao problema, darlle voltas ademais desde perspectivas que non son necesariamente a nosa, non? Non son as da xeografía urbana, as da xeografía cultural, e tal vez ese tipo de encontro máis indisciplinado sexa tal vez o encontro onde a desmobilización pois pode operar con máis, non sei se con máis sentido, pero dun modo máis liberado deses corsés que habitualmente pois nos sitúan claro, nas potencias da disciplina, pero tamén nos propios límites da disciplina nun contexto onde parece que non hai ninguna disciplina que consiga ofrecer garantías, non? Entón, na época da ausencia de garantías, que é o que tentamos facer co Seminario de Futuros Urbanos? Poder pensar o problema, entendendo o problema como unha multiplicidade, non como un único problema que nos permitiría pois, localizar cal é a grande cuestión da vida en común na cidade, ou cal é a cuestión da vida na cidade hoxe ou no futuro, senón como podemos vivir xuntos, sendo distintos, sendo distintas, sen sermos víctimas ou reféns da nostalgia polo pasado, e ao mesmo tempo sen restringir as nosas formas de vida, as nosas formas de facer investigación na cidade, sen restringir a potencia e o alcance das nosas investigacións, a esperanza nun futuro por chegar que nunca chega. Por tanto, que podemos facer aquí agora entre nós neste marco que é o seminario? Me siento muy complacida con la organización del seminario, sobre todo por el germen y la idea de hacer algo paralelo, fuera de todo lo que significa la institución de la universidad. Aunque estamos dentro de la universidad, creo que hemos intentado abrir esas puertas a esas investigaciones, incluso fuera del contexto de Galicia, fuera del contexto de España, del contexto de Europa, y nos lleva a ver qué es lo que sucede en esos otros espacios llamados periféricos, ¿no? Como también todos los cambios globales están afectando estos espacios, pero también cómo aún así hay todavía estos espacios de esperanza en donde se realizan o son espacios de resistencia, espacios de transformación, espacios de ayuda colectiva, y creo que puedo encontrar algo paralelo entre nuestro espacio y lo que sucede también fuera de nuestro espacio, porque creo que hemos intentado crear ese espacio de cuidado de nuestras propias investigaciones y de las investigaciones de nuestros compañeros y compañeras que han venido a presentar sus trabajos, donde precisamente, como dijo Bryce, transcurre el tiempo de una manera distinta. Necesitamos otro tipo de cuidados de nuestros propios trabajos, y creo que también esos mismos espacios se pueden ver en estos espacios periféricos y también aquí, ¿no? Creo que ha sido importante también hablar de que no podemos pensar en lo urbano sin pensar en lo rural, por ejemplo. Yo creo que eso es muy importante, pensar en estas interrelaciones, en estas contradicciones también. Me parece también importante poner en relevancia cómo pensamos las teorías, los marcos conceptuales, también las propias metodologías, desde estos espacios periféricos, ¿no? ¿Qué es lo que, por ejemplo, Bolívar Echeverría o Mariátegui pensaron? ¿Cómo funciona el capitalismo, por ejemplo, en regiones de América Latina, con este componente étnico, con el componente de lo indígena, y posteriormente también con la incursión necesaria de los feminismos en la discusión del capitalismo en general? Y yo creo que también esto nos lleva a pensar en que esos espacios o estas realidades que se suceden en estos espacios periféricos nos da una gran enseñanza, o nos dan una gran enseñanza a nosotros como investigadores o como investigadoras, de que además de la investigación es necesario accionar de alguna manera, intervenir en estos espacios, romper en estos espacios, no solamente con la investigación, sino también fundirnos con las necesidades de la sociedad, de lo colectivo, de los grupos con los cuales nosotros trabajamos, y de cierta manera también nos comprometemos en su transformación. Yo creo que eso también es algo muy importante en nuestro trabajo,
y de manera personal lo creo así. Y también creo que esto nos lleva a pensar o a sentipensar, como decía Arturo Escobar, en esa relación que tenemos los seres humanos con la Tierra, ¿no? Y la Tierra no solo hablando en el sistema planetario, sino la Tierra, nosotros siendo parte de un colectivo. ¿Qué pasa con nuestro ser colectivo en ese proceso de transformación y de sentir las necesidades del otro como las nuestras también? Entonces yo creo que este espacio en sí ha sido de manera personal y de mi yo personal de manera colectiva muy enriquecedor, porque me ha llevado a trabajar con el grupo de Seminario de Futuros Urbanos hacia objetivos comunes, y también a vincularme con mis dudas de investigación académicas con otros colegas. Entonces yo creo que sí, ha tenido un efecto de varias escalas, y esperamos que el seminario continúe. Yo creo que ese es uno de los principales objetivos, dejar el legado del Seminario de Futuros Urbanos para que se siga desarrollando en los futuros tiempos. Pois a iniciativa do Seminario de Futuros Urbanos, eu concordo contigo, Brais, que foi de grande importancia para nós mesmos, non? E para, creo que esta institución potencialmente, non? No sentido de abrir un espazo de discusión, de debate aberto a todos, a xente dentro da academia, de fora da academia, e iso pois algo xenuíno que pode mobilizar, non? Ou desmobilizar, como comentabas, non? A vida universitaria, non? Por lo menos mexela un pouco, como diríamos noutra xerga. E isto lévame a pensar que realmente a investigación, como se fai en moitos eidos, e creo que se pode planear ao futuro así máis, non? Sería buscando eses puntos de converxencia, de encontro entre diferentes maneiras de abordar unha cuestión, sexa da temática urbana sobre a que nos focalizamos neste seminario, pero tamén noutro tipo de cuestións que nos atravesaron, xa sexa a cuestión do antropoceno, das crises que atravesamos, xa sexan ambientais ou humanas, sociais, de todo tipo, non? Entón, eu penso que é moi importante que tamén teñamos en conta os contextos nos cales se establecen todas estas discusións, non? E que pensemos que, pois, cando falamos do mundo urbano, ao final o noso planeta actualmente é prioritariamente urbano ou maioritariamente urbano, non? E mesmo hai teóricos como Neil Brenner que din que todo é urbano, non? Que sería algo moi discutible, pero que sí que nos debe facer pensar que a importancia que ten que consideremos outras formas de facer eses espazos urbanos, facelos máis habitables, facelos máis acolledores para o resto de humanos, non? E pensar que boa parte da produción urbana que se fai agora non é esa produción do mundo occidental europeo, que de algún xeito temos que abrir a nosa mente, abrir as nosas maneiras de interpretar eses territorios vindo dende o sur global, non? Entendendo que a grande parte deses mundos urbanos pois son producidos espontaneamente, son lugares nos que a segregación, a fragmentación, as desigualdades sociais son crecentes, que iso é o que nos debería ocupar, non? O que debería facernos pensar como podemos imaginar outros futuros urbanos mellores ou máis habitables, non? Eso pois implicará necesariamente pois ter en conta tamén toda esa tecnoestructura do digital, tamén esa relación coa natureza e co mundo urbano producido polos humanos, non? Entón, esa integración deses tres elementos, como diría tamén en Bembe, non?
nese senso tamén penso que é moi importante o aspecto teórico-metodolóxico, non? Que tiñamos unha posición realmente afirmada, non? Eu son moi partidario de ter un tipo de posicionamento crítico. Falo dos estudios urbanos críticos, pero das ciencias sociais e humanas, dende enfoques críticos, que é un pouco a tradición que ven dende da escola de Frankfurt, non? Que foi retomado por investigadores máis contemporáneos, non? Criticando xustamente ese pensamento técnico, tecnocrático, moitas veces mobilizado por o neoliberalismo, falando de como unha obxectividade que marcaría todos os nosos pensamentos, as nosas maneiras de facer a nosa vida en común e incluso pois a nosa actividade académica. Entón, eu creo que fomentar esa reflexión crítica, ese enfoque crítico, non tendo medo a afirmar cal é o noso posicionamento de partida, o noso posicionamento ético, o noso posicionamento político, e o noso posicionamento como entes individuais pensantes, non? Que observamos obxetos que poden ser analizados de maneira obxectiva, entre comiñas, pero que sempre van ter unha mirada propia, non? Eu penso que unha das posibilidades, non, é falar dende un posicionamento crítico, non? Falando de crítica, implicaría que, por unha banda, explicitemos cal é a nosa posición teórica, metodolóxica, unha postura ante os nosos obxectos de estudio, ante os elementos que nos moven a facer o noso traballo, que ao mesmo tempo teñamos claro cal é o obxectivo, un obxectivo que debería promover unha mellora, non? Na nosa maneira de producir os espacios urbanos, de analizalos, non? Que sexa unha produción dun espazo máis ambientalmente, socialmente máis xusto, e que ao mesmo tempo sexa unha análise sistemática e contextualizada, que no momento actual é especialmente importante, porque sufrimos moitas veces de presentismo, de análises que están tomadas fora do seu contexto. Non é moi importante que contemos con ese elemento contextual e que sempre as nosas iniciativas ou que as nosas investigacións conleven unhas prácticas, unhas accións concretas que intenten mudar un pouco a forma de vivir, de estar na cidade, nos espacios urbanos que imaginamos, non? Entón eu penso que sería moi importante que a partir de todos estes seminarios que estamos a realizar e que realizamos, que intentemos chegar a eses puntos de encontro e diverxencia, ou que polo menos teñamos ese espazo no que se poida producir iso, non? Ese espacio público, como diría Don Mitchell, non? Que é baseado nesa discusión aberta, pero sin chegar a necesariamente ter un conflicto armado, non? É dicir, que poidamos ter un espazo, que a universidade sexa un espazo de discusión, de ideas, de confrontación de puntos de vista, e que iso nos permita imaginar outras maneiras de facer que sexan alternativas, que sexan verdadeiramente realizables, ou que sexan utopías que se puideran chegar a cadar, non? E que non teñamos medo a pensar, non teñamos medo a expresar as nosas ideas e expresalas dunha maneira rigurosa que nos implique ao mesmo tempo poder chegar a puntos de acordo con xentes que pensan de xeitos moi distintos, non? E con investigadores, como decía Brais e como decíamos todos, non? Aquí, Viviana, que teñen perspectivas moi distintas e que teñen puntos de vista tamén moi diferentes, veñen de mundos disciplinarios e de maneiras de pensar completamente distintos. Eu era un pouco por introducir algún elemento de discrepancia, por exemplo, co que apuntaba antes José Ignacio, que creo que ademais apuntaba dunha maneira como moi precisa,
a propósito das perspectivas críticas, non? E como eu sinto hai tempo que José Ignacio Sábeo que me fun como afastando un pouco da gramática, da teoría crítica, e acreditando máis no que eu teño chamado a implicación. Non sei, evidentemente non temos que compartirlo, pode ser un elemento tamén de discrepancia entre nós, pero penso que o seminario, máis alá de asentar ou de facer explícito unha posición crítica, o que trouxo consigo, o que fixo existir foi un acto en certa medida de indisciplinariedade, non? É dicir, cando a economía política do coñecemento nos di non perdades o tempo, nos decidimos que é un modo relevante de encontrarnos, de coñecer de outro modo a través non só dos nosos traballos, sino dos traballos de outros colegas próximos ou non, era perdendo o tempo, non? En ese sentido, penso que a implicación e os actos digamos, impulsados pola ética, como penso que é o caso do Seminario de Futuros Urbanos, poden nos conducir a eses espazos máis incertos, pero tamén de vida compartida, e de vida en común, aínda que exista diverxencia entre nós, non? Que entre nós ou entre moitas das persoas que convidamos. Neste senso, eu considero xustamente que esa confrontación de ideas é o que máis enriquece, non? O que máis nos enriquece a nós e o que máis enriquece este seminario, non? É xustamente a idea do común, non? Que agora pois pode estar denostada por algúns, sí que xa é un elemento que o cal favorecemos nós con o noso seminario, é dicir, esa vida en común neste espacio, non? Que é o que creo que pode ser unha das saídas tamén desde un posicionamento que eu considero que sería xa crítico porque é posicionado, éticamente marcado, políticamente implicado, que é a produción de formas de vida urbanas posibles, pero sempre en común, é dicir, que haxa a comunidade, a construción de novas comunidades, e iso pareceme que é esencial. Entón, se nós conseguimos subvertir de algún xeito eses espazos que nos imponen esa economía política do coñecemento, con este seminario, de algún xeito creamos unha nova comunidade, de algún xeito ao cal nos identificamos, non? E co que podemos establecer pontes con outras que se moven noutros parámetros, non? Manera distinta de hacer las cosas o como fue la intención del seminario también se ha reflejado en lo orgánico que ha funcionado el seminario. Creo que en este momento estamos los tres discutiendo de cómo hemos llevado el seminario adelante, pero detrás de nosotros o junto a nosotros están otros compañeros y compañeras que de manera voluntaria se han ido juntando en el camino de trabajo, por algunas circunstancias se han separado un poquito más, pero nunca hemos estado solos, no somos los tres, somos muchas personas que no solamente nos hemos implicado en la organización, en la planificación, en buscar colegas que presenten sus investigaciones también, y yo creo que eso también refleja esas diferentes posiciones que cada uno tiene en su manera de investigar, en cómo llevar su vida también, pero que hemos encontrado en el seminario un lugar común para poder traer o decantar todas estas diferentes perspectivas de esa diversidad, ¿no?